Nova York. Durante a noite do 15 de febreiro de 1932, escóitanse disparos na 10ª Avenida e o cadáver do axente de policía James Goodwin aparece tendido no local dunha farmacia. O informe forense é arrepiante. O oficial James Goodwin foi agredido con malicia premeditada. O asasino empuñaba unha pistola na súa man dereita. A bala de metal penetrou na fronte esquerda do patrulleiro, afundíndose 6 pulgadas no cerebro. Unha morte instantánea. 3 meses despois, o gran xurado emitía unha orde de arresto contra un grupo de sospeitosos. Tony Lucas, alias Pete, Miguel Rugamo e o home do que hoxe seguimos o rastro, Andrés García Ajeitos, alias Apa Santos. Os tres son detidos e declaran baixo sospeita, aínda que finalmente Rugamo é o único que confesa a súa participación no feito, acompañado, polos outros dous. Ajeitos foi liberado, pero ao cruzar os arquivos policiais, os axentes descubriron que este sospeitoso fora arrestado con anterioridade. E ao cotexear as impresións digitais cos rexistros de Newark, descubriron coincidencia coas doutro fichado en 1929, un arxentino que entón firmaba como Andrew Ayoto. A súa ficha policial contiña 2 fotografías idénticas e as mesmas impresións. A policía mostrou as imaxes á súa noiva Mary Hawkins, a médico Puig, un taxista testemunha do asesinato, e incluso ao seu propio cómplice, Miguel Rugamo. Os tres identificáronnos sen dubidar. Ajeitos era o terceiro home na escena do crime. Inmediatamente foi posto en busca e captura, pero o sospeitoso fuxira do país. A nacionalidade arxentina do reo parecía clara nos papéis, polo que a repentina declaración do suxeito, que afirmara ser español, foi interpretada como unha estrataxema para evitar a extradición. Para as autoridades americanas, o caso estaba resolto. O axente designado para traer ao acusado de volta aos Estados Unidos foi tallante nas súas notas. Este crime é o máis serio cometido no estado de Nova York. É o único que pode ser castigado coa morte. O caso deu un xiro o 13 de setembro, cando o Ministerio de Estado notificou que o fuxitivo fora localizado e posto baixo prisión preventiva, pero non en Estados Unidos, senón na Coruña, España. As investigacións españolas dictaminaron que Andrés era, legalmente, un cidadán español nado na parroquia de Corrubedo. No medio de todo este proceso, unha misteriosa carta anónima redactada en inglés chegou ao despacho do xefe de policía da Coruña. Non entreguen a Andrés García ás autoridades de Nova York. É inocente. As testemunhas non dixeron a verdade. A policía someteunos ao 3º grado para obligalos a falar e quitarse a presión de enriba. O verdadeiro asesino camiña libre, xusto agora, polas rúas de Nova York. Mentres, os detectives de Manhattan continúan as investigacións do caso, tratando de esclarecer o ocorrido esa noite e dar resposta á pregunta chave: quen apretou o gatillo? Os feitos e circunstancias da investigación do crime expóñense ante o honorable xuíz do Tribunal de Sesións Xerais do Condado de Nova York, quen toma declaracións ás testemuñas. Chámome Mary Hawkins, teño 38 anos de idade. A principios de febreiro deste ano vivía con Andrés García Ajeitos. Andrés regresou ao apartamento pouco antes da medianoite do 15 e aproximadamente media hora despois entrou Pete López. Durante a noite, ás primeiras horas da mañá, Pete describiu como disparara e matara a un policía. Nese momento estábamos todos na cama xuntos, Andrés, Pete máis eu. Pete continuaba falando sobre o tiroteo. Andrés intentou calalo de inmediato. Cala, non fales tan alto. Non sabes o que vai pasar. Se non te vas, veume. Estabas alí, viches o tiroteo? Cala, non fales máis. A mañá seguinte, Pete envioume a buscar o Daily News e cando trouxen de volta o xornal que contiña unha foto do policía asasinado, mirámola os tres. Andrés logo contoume que el estivo con Pete na farmacia a noite anterior, no momento en que o oficial de policía foi asasinado. E díxome que el pensou que Pete tamén caera ao ser alcanzado polo disparo que fixo o oficial coa súa arma antes de morrer. Logo pediume que baixase a averiguar se había policía na rúa 16 Oeste, por onde vivía Pete. Días despois fuximos a Nova Jersey, á cidade de Newark, onde Andrés díxome que debía desaparecer de América porque se atrapaban a Pete
este o acusaría de disparar a arma. Pola súa banda, o taxista de 42 anos, Américo Puig, declarou que aquela noite transportou a Pete, a Mike Rugamo e a Andrés ata a farmacia, no 2196 da 10ª Avenida. Tras escoitar os disparos, vin os tres homes regresar correndo ao coche. Ao día seguinte, Pete e Andrés acurraláronme nunha esquina. Mentres, Andrés mantiña a man dereita no peto do abrigo con expresión dura e ameazante. Pete advertiume: Nin se te ocorra decirlle a ninguén que estivemos no centro onte a noite porque te custará a vida. Teño o xornal aquí, lee. Botei un vistazo e seguidamente Pete soltoume a frase: Fomos a un sitio, un home disparoume, eu metinlle 2 balas e este de aquí meteulle outra. Entre os dous o liquidamos. Con estas probas, o gobernador de Nova York, Franklin Roosevelt, firmou a orde de extradición por asasinato en primeiro grado. Porén, amparándose no artigo 8 do Tratado de Extradición de 1904, España negouse a entregar ao detido por ser súbdito español. Ante isto, a embaixada estadounidense presentou a declaración xurada de José Ageitos, mariñeiro en Newark e irmán do acusado. A fins de xaneiro de 1932 recibín unha nota do meu irmán Andrés, que estaba preso no cárcere de Newark. Fun visitalo cun abogado e conseguimos sacalo de ali. Entón, unha noite veu á miña casa e contoume que xunto a un tal Pete e outro trataran de roubar nunha botica de Nova York. Que mentres estaban roubando mataran a un policía e que escaparan co botín á rúa 113 onde residían. Ali, mentres discutían, mataran ao dono do apartamento, un español alcumado Catalán. Andrés díxome que necesitaba sair de América e pediume que o axudase. Eu díxenlle que só lle axudaría se regresaba a España coas nosas irmás. Entón, deille 1000 pesetas e leveino ante o cónsul español en Nova York, onde tramitaron un pasaporte de emerxencia para embarcalo no transatlántico Cristóbal Colón, rumbo a Galicia. O goberno dos Estados Unidos cambiou entón de estrategia, enviando a España unha mensaxe contundente. Se non nos entregan, o meu goberno solicita que Andrés Ageitos García sexa perseguido e xulgado en España polo delito de asasinato en Nova York. E advertímoslle: ao acusado se lle imputa un novo e sanguento asasinato, ademais do noso policía. O 12 de decembro, o fiscal da Audiencia Territorial da Coruña formalizou unha querela criminal, decretando a súa prisión provisional sen fianza. Na súa declaración desde o cárcere, Andrés negouno todo, a viaxe en taxi, o roubo e a carta ao seu irmán. Afirmou que regresou en terceira clase cos seus propios aforros e lanzou unha dura acusación contra a policía de Nova York, asegurando que foi liberado en Newark tras sufrir brutais acareos e un martirio feroz, do que saíu limpo por ser inocente. Sobre a morte do catalán, o seu caseiro sentenciou: Está demostrado por confesión de Pete López que foi el quen o matou. Ao rexistrar os antecedentes do reo en España, a prisión provincial da Coruña destapa que o historial de Andrés tampouco está limpo no seu país, pois xa fora condenado pola mesma audiencia en 1924 por disparo. Ao verse acurralado, Andrés escribe unha carta desesperada dende a súa cela, suplicando a súa liberdade. Se cometera algún delito en América, non me sería posible vir para España con toda a miña documentación en regra. É unha proba palpable de que esperaron a que chegara aquí para descargar sobre a miña honra as barbaridades máis grandes que oíra na miña vida. Foille denegada a liberdade e o xulgado de instrución da Audiencia da Coruña solicita ás Cortes de Estados Unidos que o cónsul español en Nova York, Emilio Zapico, sexa nomeado comisionado no auto. Ordena que este examine testemuñas, reciba as súas declaracións e obteña as probas do caso. Unha vez finalizado, o cónsul deberá enviar todo ao xulgado español. Todas as testemuñas ratifican as súas acusacións. Engádese unha última nota ao expediente. Varias testemuñas confirman que, no asesinato do catalán, Pete López non actuou só, estivo acompañado en todo momento por Andrés García Ageitos. Pero dende Nova York chegou a noticia de que Antonio López, alias Pete,
fora executado na cadeira eléctrica da prisión de Sing Sing, co cal se pide que arquiven esta outra causa. O abogado defensor alega que Andrés leva 13 meses no cárcere sen que haxa unha resolución do sumario e suplica que se dicte sentenza. O meu representado sofre unha restricción da súa liberdade en desacordo con todas as normas de equidade e xustiza en práctica nos estados civilizados. O fiscal español solicita unha pena de 27 anos de reclusión maior por roubo con homicidio. Logo de preparar as listaxes de xurados e de recibir como testemunhas aos oficiais estadounidenses para declarar, fíxase a vista do xuízo oral para o 1 de agosto de 1934. Reunido o xurado popular, este non viu probas sobre a implicación de Andrés no asasinato. Finalmente, foi absolto. O mozo que fuxiu das luces e das balas de Manhattan para esconderse no rincón máis apartado do porto de Corrubedo está a punto de escoitar o seu destino. Levantándose na bancada, ante as miradas dos maxistrados galegos, resoa a última e desafiante frase da carta de Andrés. Agora que estou en España, poden dicir alá que me comera a metade dos americanos, pero onde están as probas?